Hoxe, na Mesa Sectorial de Educación, a Consellería trouxo unha nova modificación do acordo que regula as condicións de traballo do persoal interino. A Cigansino formulou as súas propostas nesta mesa desde dúas perspectivas ben diferentes. A primeira, esa liña vermella que desde hai moitos anos ten trazado o sindicato de que ten que incorporarse unha cláusula ou un compromiso de estabilidade para o persoal interino de longa duración, sobre todo despois das consecuencias que prevemos do proceso de estabilización en marcha que vai implicar, desde o noso punto de vista, tendo en conta as condicións nas que se produciu co baremo do concurso excepcional, pois seguramente un empeoramento das condicións de traballo de moito persoal interino que poderá pasar a facer sustitucións ou mesmo a perder o seu posto de traballo. Por tanto, esa liña vermella trazada pola Cigansino mantívose nesta reunión. A segunda liña de traballo nas nosas intervencións desta mesa foi a de procurar melloras no texto proposto pola Consellería con independencia de que, como decimos, se non se aceptase esa cláusula, nós non estaríamos dispostos, como de feito non estivemos a asinar ningún tipo de acordo coa Consellería. O paradoxo da negociación que se produciu na mesa sectorial é que toda ela ven motivada dun pésimo acordo sindical que se produce con carácter xeral no ámbito do Estado, sin reparar para nada se se refire a persoal docente sanitario da Administración Xeral e que impoñía unha serie de restriccións que evidentemente provocan que unha consellería como a de Educación veña agora inventándose se existen plazas estruturais non estruturais para intentar argumentar da mellor maneira posible que o profesorado interino, con independencia dos anos que leve traballando como tal, como ten contratos anuais, non se verá afectado pola aplicación desa lei. O máis grave de toda esta situación é que se recolla expresamente nun acordo ou nunha orde, aínda que fose sin acordo, que se nega o dereito a unha posible indemnización do profesorado interino. Hai unha norma con rango de lei que fala da indemnización ao remate dun contrato. Se esa indemnización lle vai corresponder aos docentes con un ano de contrato, con 2 anos de contrato, cos que sexan, en todo caso, o que, desde o noso punto de vista, nunca baixo ningún concepto se debería recoller era un acordo sindical. Que haxa sindicatos que respalden a negativa a un dereito nos parecenos totalmente improcedente. Tamén nos parecería exactamente improcedente que fora a propia Consellería quen se arrogase a interpretación dunha lei e que acabara indicando que porque a ela lle parece non lle corresponderá ningunha indemnización a ningún docente interino. En todo caso, o tema quedará aberto e se non se recollece porque o acordo así o fixe unha indemnización, pois o tempo dirá cando se presenten as reclamacións oportunas por eses ceses cando se produza. A Consellería negouse rotundamente a abrir ningún tipo de nova negociación de cláusula de estabilidade como lle demandaba o sindicato. A única novedade foi que un dos sindicatos que sempre estaba en desacordo con calquera tipo de cláusula, neste caso AMPE, dixo que estaría en disposición a abrirse a esa negociación se así o quixese a Consellería e os demais sindicatos abertamente renunciaron a formar parte de calquera tipo de negociación de estabilidade para o persoal interino de longa duración. Hai algunhas melloras que conseguimos introducir no texto original presentado pola Consellería, como é, por exemplo, que se vai manter a obriga de acreditar un coñecemento mínimo do noso idioma, que era habitual, co CELGA 4. Curiosamente, esta demanda foi feita en solitario pola Cigansino, que nos parece realmente lamentable. Tamén conseguimos que se vayan a introducir, ou polo menos eso foi o que afirmou a Consellería, determinados dereitos relacionados co embarazo das mulleres, tanto para o que é as baixas derivadas de IT e o mantemento a nivel administrativo e retributivo deses permisos. E despois está o apartado dos contratos de traballo, que, como saberedes, xa no texto presentado pola Consellería, por fin, despois de tantos anos en demanda solitaria da Cigansino, se elimina o carácter temporal e vai pasar a ser calquera tipo de contrato para poder renunciar. Incorporouse, froito da negociación na mesa, tamén que as persoas que cotizan ao réxime de autónomos se poderán acoller a este dereito, algo que a Cigansino levaba defendendo en solitario desde hai anos. Houve propostas que presentamos desde a Cigansino que foron abertamente rexeitadas pola Consellería de Educación e que tampouco contaron co apoio dos demais sindicatos. Por exemplo, o feito de que se poida renunciar a un posto de traballo durante 3 anos en xustificación era, entendíamos nós, algo totalmente razonable. Sen dúbida, algo
tremendamente importante e que ademais nos foi trasladado nestes últimos días por moito profesorado substituto era a posibilidade de cambiar ese límite provincial para poder restringir os chamamentos a unha zonificación menor. Nós fixemos unha proposta en onde o que facíamos era zonificar as provincias, por exemplo, na provincia da Coruña falábamos de 3 zonas, zona da área de influencia de Coruña, Santiago e Ferrol, en Pontevedra, Vigo, etc. Isto é algo que existe noutras administracións, que o aplica incluso o Sergas nas súas áreas sanitarias, é algo perfectamente factible e que ademais redundaría, primeiro, no beneficio do propio profesorado interino que podría pedir, por exemplo, unha zona da provincia de Lugo e unha zona da provincia da Coruña sen ter que pedir as dúas provincias por completo e, desde logo, tamén beneficiaría a propia administración que podría facer dun xeito máis áxil os chamamentos, porque sabería perfectamente a quen non ten que chamar, non? Sobre o texto orixinal, no que se refire á renuncia por fillos menores, a Cigansino, como sabedes, propoñía equiparar a coidade de 12 anos a esa idade que a propia Xunta de Galiza recoñece para outros moitos dereitos relacionados ca conciliación. Bueno, a Consellería é certo que deu un paso adiante na negociación cando recoñeceu que se vai ter en conta a idade dos fillos que figura actualmente nas concilias, pero nós entendemos que iso é un avance moi insuficiente. E moi insuficiente de cara ao profesorado, porque nós entendemos que a Consellería non debería ter ningún tipo de problema en recoñecer que calquera persoa con un fillo ou unha filla menor de 12 anos pudese renunciar ao posto de traballo, pero que ademais tamén vai ser un motivo de maior complexidade para a administración a hora de xestionar todas as renuncias desas persoas que teñan un fillo, que teñan 2 fillos, que teñan 3 fillos, que teñan que entregar documentación. É dicir, que a propia administración, que en toda a negociación argumentou que tiña que garantir unha maior axilidade nos chamamentos, resulta que se vai cargar de máis traballo, que é totalmente contradictorio. Hai 2 retrocesos importantes froito do desenvolvemento da mesa, do texto que presenta a Consellería e que finalmente, se nada o remedia, pois verán a luz no texto final. Por un lado está a ampliación de estudos para poder renunciar. Como saberedes, na intención inicial da Consellería estaba en eliminado por completo e froito do debate que se produciu na mesa de negociación, a Consellería finalmente optou por unha vía que nos parece absolutamente insuficiente, que é limitar a 5 anos a ampliación de estudos, pero só e exclusivamente para estudos universitarios, desprezando, por tanto, a posibilidade de poder seguir argumentando a ampliación de estudos por ciclos formativos de FP. Chama poderosamente a atención que a mesma Consellería que día sí día tamén di que a formación profesional é un elemento fundamental e é unha das etapas nas que se está emborcando para dinamizar a educación galega, pois chama a atención que esa mesma administración pois desprecie por completo os estudos de formación profesional para que o profesorado que está en listas poida renunciar para ampliar eses estudos, non? Por outro lado, está a negativa da Consellería a aplicar o baremo que se viña utilizando até a pandemia para a incorporación de novas persoas ás listas. Ese baremo era un baremo que tiña en conta a titulación académica, que tiña en conta a propia experiencia profesional, se alguén deu antes clase noutra especialidade, noutro corpo docente, e tamén tiña en conta a formación permanente do profesorado, non só a formación académica. Pois ben, o que a Consellería consolida hoxe na mesa e ademais, excusándose exclusivamente no seu propio proveito desde a perspectiva dunha suposta axilidade e poder resolver canto antes as listas, en que só se vai limitar, como digo, a titulación académica. A nós parecenos totalmente desafortunado e entendemos que o que se está aplicando é un desprecio por esa formación permanente e por aspectos que durante prácticamente toda a existencia do actual acordo, exceptuando a pandemia, se tiveron en conta para o baremo, que non é ni máis ni menos que o mesmo baremo que se aplica na fase do concurso das oposicións. Finalmente, hoxe quedou totalmente confirmado, constatado na mesa sectorial, a falsidade da Consellería de Educación e tamén de algúns sindicatos que durante anos viñan afirmando que o acordo das listas estaba en perigo pola posición da Cigansino de defender un compromiso de estabilidade.
Hoxe a propia Consellería recoñeceu que non incorporaba a negociación dunha cláusula de estabilidade non porque fose ilegal, como ás veces ten dito, sino simplemente porque non quería, porque se sinte cómoda co sistema actual de listas, que é un sistema de ordenación, de colocación, non garante ningún tipo de estabilidade para ninguén, porque a posibilidade de ter traballo ou non con este sistema de listas depende exclusivamente de se hai vacantes ou non. Non depende de ningún compromiso, como a CIGA en si non lle demanda, dunha mínima estabilidade temporal. Hoxe quedou constatado que non habendo vontade negociadora por parte da Consellería, pero tamén habendo a complicidade de algúns sindicatos que tamén se sinten cómodos na situación actual, de novo se perde esa oportunidade de dar un paso adiante importante. E que lamentamos profundamente que os retrocesos que hai nesta nova actualización do acordo, que eses retrocesos se ningunen, non se dé importancia e que incluso o que é o mantemento da situación previa se venda como un avance. Avanzar e conseguir dereitos. Manterse nos que se teñen non é avanzar, é estancarse. E perder dereitos, acordo sindical tras acordo sindical, é renunciar á esencia do que debe ser a representación das traballadoras e dos traballadores. E nesa loita, aínda que siga sendo un solitario, pois a CIGA Ensino demostrará unha e outra vez que non nos esquecemos de todas aquelas compañeras e compañeros que durante moitos anos desempeñaron e desempeñan o seu traballo como persoal temporal e que nos entendemos que teñen que ter un recoñecemento especial por parte da Administración.